Ben, eu estou seguro, ou polo menos espero, que a estas alturas xa cuestións como algunhas que se presentaban, lembro, cando empezábamos a traballar e a falar do Reino de Galicia en conferencias, e non era extraño que entre o público alguén preguntase pero que Galicia foi algunha vez reino? Houbo Reino de Galicia? Realmente existiu? Se sabemos perfectamente, creo que xa de dominio público, que non é por poñer a Galicia, o Reino de Galicia, en ningún libro de méritos de Guinness ou algo así, pero é o primeiro reino que se construiu, que se levantou sobre as ruínas do Imperio Romano, mesmo antes de que o Imperio Romano desaparecese. Podemos poñer o ano 410 como data máis ou menos aceptada, ano arriba, ano abaixo. No ano 410 quedáballe máis de medio século de existencia aínda o Imperio Romano e, sin embargo, xa había reis en Galicia e xa en Galicia se cuñaba moeda a nome dun rei, de Requiario, por exemplo. E aínda que, efectivamente, privado xa de auténtica, xa non digo independencia, senón mesmo autonomía política, o Reino de Galicia chega nominalmente ata o ano 1833, polo menos nominalmente, cando María Cristina procede á creación das provincias, cando o liberalismo incipiente reformula o mapa de España, créanse as provincias, ano 1833, e desaparece oficialmente o Reino de Galicia. Por tanto, hai unha longuísima existencia. De hai anos a esta parte, pois somos varias as persoas, non todas as que deberan, non todas as que faría falta para superar a masa crítica para que isto pudese ser xa algo realmente recoñecible a todos os niveis, a existencia a nivel historiográfico do Reino de Galicia. Non somos suficientes, pero sí varias ou bastantes persoas que traballamos sobre o tema e sabemos que o reino existe, que o reino existiu, e podemos trazar todo o seu percorrido histórico, hai publicacións ao respecto, e entón, por este motivo, a min, a obra de Héctor resultoume sorprendentemente sorprendente. E non é ningún erro retórico, o repito, sorprendentemente sorprendente. Por qué? Pois porque descubrín algo inesperado, e era esa cantidade inxente de heráldica que se producira por toda Europa adiante, a pesar de que, efectivamente, eu era xa plenamente consciente da proxección internacional que, no seu momento, tivo o Reino de Galicia. Pois mesmo sabendo eu que o Reino de Galicia era recoñecido internacionalmente, que existía, que os reis chamados de Asturias e de León eran coñecidos como reis de Galicia, que Galicia era recoñecida como reino, que a cartografía o presentaba como tal nos mapas, desde o máis antigo mapa que temos tamén, que é o Beato de Liébana, dali aparece realmente unha desmesurada Galicia, si se quere, en comparación cunha minimizada Hispania, é un mapa naturalmente simbólico, é unha idealización. Pois, mesmo sabendo todo isto, cando eu abro as páxinas do libro de Héctor e empezo a ver os armoriais que existen por aquí e por lá, eu debía coñecer un ou dous armoriais como moito, pero todo isto a min realmente sorprendeume, cando en realidade non me tiña que ter sorprendido. Pero estamos aínda nesa situación de descoñecemento de nós mesmos que, aínda que teñamos a certeza teórica de que o reino existiu, pois, a cada paso, cando se levanta unha pedra e aparecen novos restos e novas testemunhas, pois nos invade unha certa sorpresa. Non podemos evitalo. Efectivamente, esta realidade sobre a que dunha maneira tan concienzuda, porque tamén chama a atención, eu ainda me pregunto hoxe como foi capaz de atopar tanta heráldica e tanto armorial por aí adiante, porque foi nos atopar en todas partes. Como un mariñeiro pudo levantar tantas pedras, chamoume a atención, desde logo, chamoume a atención favorablemente,
porque todo isto reforza moito máis esa convicción que xa tiñamos da existencia do reino. O reino, como decía, aparece xa en época sueva. É verdade que no século V moitas veces é preferible falar de reino dos suevos que reino de Galicia, porque, por exemplo, Paridacio, que era un galaico romano e que quen máis nos informa de aquel momento, Paridacio, os suevos non son galegos. Eles, os suevos son suevos. Os galegos son el e os seus. El e os seus son os galaicos romanos, especialmente de alto standing e ben situados, son os terratenentes, el era un bispo, pertencía a clase poderosa. Pero mesmo tomando esta consideración de que había suevos e había galegos e de que non había exactamente un reino de Galicia, sí que había reis de Galicia, porque Requiario atrévese a acuñar moeda por orden del, moeda que di por orden do rei Requiario. É verdade que no anverso da moeda aparece o busto do emperador, de Honorio, pero no anverso está a súa orden de que se emita moeda. Eso só podía facer un poder público, na medida que nos falemos de poder público no século V. En fin, o poder do Estado, só o emperador tiña potestade para acuñar moeda. E, sin embargo, na Galicia do século V, de mediados do século V, dunha maneira precoz, hai un personaxe, Requiario, que decide a conversión dos suevos ao catolicismo, cosa importante porque ata ese momento había dúas comunidades étnicas, dúas comunidades religiosas, como auga e aceite, que non se misturaban, pero a partir de mediados do século V, tamén dunha maneira precoz, porque é o primeiro reino que se convirte ao catolicismo. E con isto eu non estou facendo apoloxía do catolicismo. O que sí quero ver é a trascendencia que ten ese feito. Había unha maioritaria poboación católica e unha minoritaria poboación sueva que se desenvolvían en apartheid. E, sin embargo, mediados do século V, por primeira vez en Europa Occidental, unha comunidade bárbara, unha comunidade xermánica, decide convertirse e ese, sin dúbida ninguna, para min, polo menos, e desde logo non teño ninguna visión esencialista da nación, non a teño para nada, pero sin dúbida a nación empezase a construir no momento en que se logran superar as barreiras de tipo religioso, de tipo étnico ou de tipo mesmo racial, por poñer o exemplo de Sudáfrica. Nese momento se empeza a construir. Non quero decir que houvese no século V unha nación galega, non o quero decir nin deixar de decilo, non o sei, pero que se está construindo o reino, eso sí que é certo. A información do reino desaparece pronto, pois cando Idacio termina a súa crónica ou cando morre, que deben ser dous feitos prácticamente coetáneos, perdemos noticias sobre Galicia e recuperanse, pois, como 80, 60, 80, 75 anos, tres cuartos de século despois, a mediados do século VI. E cando recuperamos noticias sobre Galicia, que nos chegan ademais, por eso que ninguén é profeta na súa terra, nos chegan de Francia, do mundo franco-borgoñón, Gregorio de Tours, de Nadio Fortunato, etc. Cando nos chegan noticias, xa falan do galiciense regnum. Xa non falan, que tamén o fan, dos suevos, dos reis suevos, falase do reino suevo tamén, pero o que é innovador é que se fala xa dun galiciense regnum. E máis, é que Gregorio de Tours titula nun dos milagros de San Martiño, o titula sobre os galisuevos, de galisuavos. O sea, e Venancio Fortunato tamén nun poema tamén fala de algo parecido. É dicir, que no século VI, cando aínda a maior parte dos povos xermánicos son nómades aínda, non teñen constituído un reino territorial, moitos deles, en Galicia está se xa producindo unha fusión de etnias que permite percibir o país e o reino xa como unha unidade. Ben, hai un factor xeográfico que é imprescindible ter en conta para saber de que falamos territorialmente. De que falamos? É moi importante telo en conta porque ademais axúdanos a comprender porque ao longo da Edade Media
no mundo anglo-normando, no mundo francés, no mundo franco, os papas, no mundo xermánico, por suposto no mundo andalusí, que eran veciños que temos aí, por todas partes, por que se fala de Reino de Galicia? Non hai agora tempo, nin é o lugar, nin o momento, de explicar por que se impón o de Reino de Asturias e Reino de León. Simplemente fa un brevísimo apuntamento. É unha creación decimonónica, sobre todo que se acuña no século XIX, no proceso de nacionalización de España. Entón, tampouco llemos botar a culpa a ninguén, Por exemplo, o historiador que acompaña o proceso de nacionalización de España é Modesto Lafuente, unha magnífica, monumental historia de España, mediados do século XIX. E claro, con que se atopan estes historiadores da historia de España? Pois que da historia de Galicia non saben nada. Tampouco é que teñan unha intención malévola de ocultarnos. Simplemente eles van a construir un paradigma da España contemporánea, da España do liberalismo, o van a construir sobre o que eles coñecen e sobre a historia que eles se puderon montar. E entón, a secuencia que se monta é visigodos, lóxicamente, os visigodos, os suevos teñen que desaparecer. E aí sí que non é que non houvese información, sí que había. É dicir, Idacio, Orosio, Isidoro, Gregorio de Tours, os concilios, o parroquiale, todo eso estaba aí, pero ignórase. Entón os suevos desaparecen. Por qué? Pois porque eso non hai maneira de enlazalo cos visigodos. Que se quere falar dun reino que orixe en España, que son os visigodos, monárquicos, católicos, unitarios, etc., etc., toda unha serie de atributos que se colgan constitucionalistas, máis ben parlamentarios, polos famosos concilios, sin ter en conta que antes dos que os concilios toledanos están os concilios bracarenses, os concilios galegos, porque cando se reúnen os concilios galegos, os visigodos son aínda arianos, non son católicos, non reúnen concilios. Antes todo eso se ignora. E, sin embargo, e desde logo, dos visigodos pásase a Asturias, porque os visigodos emigran, moitos deles, a Asturias, dice, de Asturias a León, León Castela, e, como dixo un diplomatista, un experto en documentación medieval, Floriano Combreño, e desde aí continúa esa historia de España. Eso enlaza directamente, aí continúa esa historia de España. León, Castela, España. Ben, aí hai unha historia de Galicia e do Reino de Galicia desentonada, non había maneira de encaixada. Podías encaixar unha historia de Cataluña por dous motivos. Un, porque entran tarde na construcción de España, entran tarde, e segundo, porque a historiografía catalana era imposible ignorada. Pero a historiografía galega, sí, podías ignorar perfectamente. Non tiña forza académica, sobre todo. Entón, e remato xa, creo que vai cumprindo, decía que hai unha cuestión xeográfica que é moi importante. Como é posible que en Europa adiante e nos armoriais que nos descubre aquí o autor Heitor Picallo, como é posible que se fale de Galicia? Por que non se fala do Reino de Asturias, do Reino de León? Nos armoriais prácticamente, creo que non existen, non se ocupan, ou sería excepcional. Desde logo, as crónicas europeas falan dos reis de Galicia. E o siguen facendo, pois, ata o século XII, tranquilamente. Polo menos ata o século XII. Pois, é importantísimo ter en conta a xeografía histórica. A Galicia da que falamos, o Reino de Galicia da que falamos, naturalmente non é a comunidade autónoma de Galicia. É outra Galicia. É a Galicia herdada do Imperio Romano. A división provincial que se fai en tempos de Diocleciano, a final do século III, século IV, a Galicia do século IV e do século V, a que chegan os suevos, cando se digo os suevos chegan a Galicia, a que Galicias chegan? Pois chegan a unha Galicia que se estende aproximadamente desde a cidade do Porto, límite sur, no río Douro, e forma non un cuadrado, non un cuadrante noroccidental, sino un gran rectángulo noroccidental, que seguindo a liña do Douro chega ata Numancia e chega
ata os Pirineos. Toda esa é a gran provincia da Galicia. É a Galicia dos catro conventos jurídicos, non só do bracarense, lucense e asturicense, sino tamén do cluniense, que se lle quita a provincia tarraconense a finais do século III e durante todo o século IV. Esa é a provincia da Galicia. Non é unha Galicia étnica, é unha Galicia política, é a Galicia provincial romana. Cando chegan os suevos e montan o reino suevo, eles establecense en Galicia e incluso amplían Galicia. É verdade que os suevos van a perder pronto unha gran área oriental. O reino suevo non vai chegar ata os Pirineos. En fin, pero en cambio engaden un trozo da provincia de Lusitania, porque todo o norte de Portugal, cando digo norte de Portugal, non me refiro a to río Douro, eso por suposto era Galicia, sino do río Douro ata Santarém, ata o río Texo. Esa zona, que era outra provincia, era a provincia de Lusitania, vai haber sempre unha consciencia ao longo da Edade Media de que eso non é Galicia, que eso era Lusitania. Pero o reino galego, durante moito tempo, tamén incluiu ese territorio. De tal forma que cando Gregorio de Tours nos fale do Galiciense Regnum, está tendo en conta que o Galiciense Regnum ocupa a provincia da Galicia máis un trozo da provincia de Lusitania, que, pois, por afinidade, inclúese no reino galego porque mandaban os reis galegos. O parroquiales suevum e o parroquiales suevum estende as dioceses de Galicia, pois, ata Lamego, Idaña, Viseu, efectivamente, moito ao sur do río Douro. Esta Galicia sueva, que se mantén aínda en época visigoda, é a que chega a alta Edade Media. Cando o reino visigodo desapareza e entremos na alta Edade Media propiamente dita, esa é a Galicia de que se fala. É dicir, que cando un europeo do século 8, 9, 10, 11 ata o 12, que nacen os reinos de... Aí é, o século XII é a división da Galicia Magna, que lle chama algún autor, da Gran Galicia, que sería este que acabo de describir. No século XII divídese, nace por un lado o reino de Castela, nace por outro lado o reino de Portugal, e dentro dunha Galicia-León, Galicia vai sendo xa, que xa hai consciencia deso desde o século X, Galicia vai sendo xa o extremo occidental da antiga Galicia. Pero até ese momento, até que iso aconteza no século XII, é normal que nos armoriais, por iso non me debía ter sorprendido o libro de Héctor, e, sin embargo, sorprendeu-me, é natural que nos armoriais a todo iso se chame Galicia, se fale dos reis de Galicia, porque a concepción que se está tendo en Europa é unha Galicia extensa, que é verdadeiramente a Galicia histórica. De iso estamos falando. Sobre esta base, creo que se comprenderá moito mellor, se se comprendeu o que eu dixen, e o que eu dixen está expresado con claridade, se comprenderá con moita máis facilidade, e xa non nos sorprenderá para nada todo o que Héctor nos vai expoñer. Moitas gracias.